Cun ambiente máis tranquilo que nas facultades, pero cos mesmos nervios, unha dúcia de alumnos con necesidades específicas enfrontáronse aos exames da PAU no Centro de Recursos Educativos da ONCE, en Pontevedra. Todo alumnado de Galicia que require unha atención complexa, ven a facer as probas a Centro de Recursos Educativos da ONCE en Pontevedra. Hai 7 persoas con necesidades visuais, 2 con necesidades motoras e o resto distinto tipo de necesidades que obriga a que estén aquí facendo o exame. Candela é unha destas alumnas, ela ten problemas de visión, polo que precisa de recursos específicos para realizar estas probas. Veo poco y necesito adaptaciones. Me dieron el folio en A3 y luego me dieron un cuadernillo para que yo pudiera escribir, pero yo aparte tengo en latín como un diccionario digital y puedo utilizar mi cuadernillo de gramática y me lo ponen en una lupa. Yo aparte tengo una lupa para hacer todos los exámenes. Tivo que desplazarse dende Ferrol, algo que asegura supón unha dificultade máis na tensión que vive o alumnado ao enfrontarse a PAU. Aínda que non saiu moi satisfeita do primeiro exame, mantén a súa ilusión de estudar Dereito na Universidade de Santiago. Me tomo como 2 bolsas de tilo por la mañana, creo que ahora 2 por la tarde y para dormir otras 2. Bastante duro porque, bueno, no están aquí ni mis amigos, ni mi familia y, bueno, es muy duro, es lo peor de todo para mí. Pero bueno, mi familia me apoya, hoy hablé con ellos por la mañana justamente y me dijeron que estaba muy orgullosa dependiendo de lo que hiciera, de cómo me saliera. Y bueno, voy a intentar sacar la máxima nota que pueda. Máis contento quedou Esteban despois de rematar a primeira das probas. El vive en Ourense e o seu obxectivo é conseguir a nota suficiente para estudar o dobre grao de Administración e Dirección de Empresas e Enxeñería Informática. Bastante bien, a ver, me lo esperaba algo más complicado. Tuve que tomar un bus y luego un taxi hasta acá. Es bastante difícil adaptarse, pero al final se puede lograr. Neste centro da ONCE contou tamén con todos os recursos que precisou para acceder aos exames en igualdade de oportunidades. Hacer el examen al ordenador y básicamente la adaptación de tiempo. Dende a Ciuga destacan o incremento do alumnado que require de adaptacións. En toda Galicia son 625 os estudantes que realizan as probas con medidas específicas de apoio, un 4,6% fronte ao 1,7% rexistrado en 2021. É unha parte pequena de todo o alumnado que require ou necesita atención en todos os niveis educativos, comezando desde infantil e primaria. Por eso, eu creo que sería de xustiza facer un chamamento á necesidade de atender estas necesidades durante todo o seu período educativo. Para coñecer o resultado destas probas de acceso á universidade, o alumnado terá que agardar as notas provisionais que se publicarán o vindeiro 11 de xuño. Unha vez resoltas as reclamacións, as definitivas daránse a coñecer o día 18.